Chega o Nadal en Outes. Un ano máis, achegámonos ás datas máis ilusionantes e máxicas do ano e facémolo, como non podía ser de outra maneira, dende o Concello, cunha programación e decoración pensada para que a veciñanza disfrute e conseguir tamén atraer visitantes que redunden nun apoio e nunha promoción ao noso comercio local e nunha mellora tamén da nosa economía local. Facémolo un ano máis coa colaboración e agradecemento ao voluntariado que nos axuda durante estas semanas a facer das nosas rúas un espazo aínda máis bonito se cabe, da man, como non podía ser de outro xeito, de asociacións como Adis Bismur, das nosas alumnas e profesoras de manualidades, dos comercios e tamén o esforzo dos traballadores municipais en deixar os espazos públicos o máis bonitos posibles. Facémolo a través dunha decoración diferente, dunha decoración que é sostible e apostando este ano pola adquisición. Queremos aumentar o fondo de decoración e alumeado municipal e que isto nos sirva para ir aumentando ano a ano a capacidade de decoración que temos, mas tamén que supoña a medio e longo prazo un aforro para as arcas municipais, sen deixar, como non podía ser de outra maneira, de engalanar debidamente as nosas rúas e espazos públicos. Facémolo tamén, isto penso que é importante, xa que seguimos apostando pola decoración en todas as parroquias, non queremos deixar a ningún territorio do noso concello atrás, e imos a comezar, como dicía, coa festa do acendido de Nadal o vindeiro xoves 5 de decembro. Facémolo ás 5:50 da tarde na Praza de Galicia, cos cantos de Nadal de Troula na Barquiña, e tamén cunha chorreira para desfrute da veciñanza. Como dicía, é unha festa pensada principalmente para a xuventude, para a poboación máis juvenil do noso concello, pero, evidentemente, convidamos a toda a veciñanza que se achegue a compartir con nós o inicio destas festas tan importantes. Unha das novidades, por non dicir a novidade máis importante do Nadal en Outes deste ano, é a creación dunha nova feira de Nadal para apoiar o comercio local e tamén atraer artesanía ao noso concello. Isto vai ser o fin de semana 14 e 15 de decembro, no que, máis alá de contar con máis dunha trintena de postos de comercio e artesanía na Praza do Bosque, pois tamén os nosos veciños e visitantes van a poder disfrutar de música en vivo, pulpeira e obradoiros infantís. 14 e 15 de decembro, como decía, esta novidade da Feira de Nadal en Outes. Tamén introducimos algunhas novidades nos concursos de decoración e postais. O concurso de decoración de Nadal este ano vai seguir constando de dúas categorías, particulares, establecementos comerciais e outras entidades, só que este ano a maiores introducimos un sistema de votación telemática para que a veciñanza tamén aporte un 50% da ponderación da decisión de quen quen van ser os gañadores e gañadoras deste concurso de decoración de Nadal. Como dicía, o 50% vai ser xurado e o 50% vai ser este sistema de votación a través das redes sociais e de internet, que anunciaremos estes días tamén nas páxinas web do Concello para que veciños interesados en participar e tamén en votar pois poidan consultar as bases, non? Neste concurso tamén introducimos outra novidade que vai ser segundo os premios. Os primeiros premios de cada categoría van a estar dotados con un vale para mercar no comercio local de 125 euros e un segundo posto levará un vale para mercar no comercio local valorado en 50 euros. Isto é o concurso de decoración de Nadal. Este ano recuperamos o concurso de postais de Nadal con 3 categorías, de 3 a 7 anos, de 8 a 11 anos e de 12 a 17 anos, que en todas elas estarán premiadas a postal gañadora por un vale valorado en 50 euros para mercar no comercio local de Outes, máis un lote de libros en galego. Isto facémolo, ademais, coa intención de facer tamén no Nadal unha pequena exposición cos debuxos que nos achega a Xuventude de Outes para celebrar esta época do ano e tamén para desexarlle a veciñanza a través da
do traballo e da arte da nosa xuventude, pois unhas boas festas, non? E xa para rematar, pois fago presentación do que vai ser unha programación completa para o Nadal, comezando xa este domingo 1 de decembro co espectáculo de danza e circo clown Dance Join de man de Marta Alonso Tejada, que terá lugar ás 7 horas da tarde no ximnasio do CEIP de Outes. Ese mesmo día tamén dará apertura ao prazo para a inscripción nos concursos de decoración de Nadal e de postais, e o 5 de decembro, como dicía, teremos ese acendido das luces. O 7 de decembro teremos teatro na Casa da Cultura Isolada de Natalia Outeiro, Pajarito, e o 13 de decembro teremos tamén na Casa da Cultura o concerto da Escola de Música e Baile Tradicional de Outes, o concerto de Nadal. O 14 e 15 de decembro con esa feira de Nadal. O 19 de decembro remata o prazo de inscripción dos concursos. O 20 de decembro temos a segunda gala do deporte de Outes ás 8 da tarde na Casa da Cultura. O 21 de decembro tamén na Casa da Cultura ás 8 da tarde temos un espectáculo de rock e maxia do Mago Teto, que vai estar moi ben para todos os públicos, todas as idades, dende 12 anos, pero para todas as idades vai ser un espectáculo ademais moi aqueido para o Nadal. O 26 de decembro teremos na Casa da Cultura ás 12 da mañá, pensado para todos os públicos, evidentemente tamén de moito interese para os públicos máis juvenís, Desconcerto, un espectáculo cómico sobre a música culta. E, evidentemente, como non podía ser de outra maneira, o 5 de xaneiro, para poñer broche final á programación do Nadal en Outes, pois esa recepción e cabalgata coa chocolatada posterior dos Reis Magos, para poñer ese broche final. En definitiva, dende Outes, dende o Concello, traemos esta programación completa, a que agardamos que se achegue moitos visitantes, máis que tamén disfrute toda a veciñanza do noso Concello e que sirva un ano máis para dinamizar a economía local a través dese incentivo no comercio local. Dentro do Concello de Outes queremos facer un chamamento para que a veciñanza e os visitantes tamén fagan as súas mercas de agasallos no comercio local e, como non podía ser de outra maneira, desexar unha moi boas festas a todo o mundo.